Caeu o Racing de Ferrol no artificial Baltasar Pujales. O Rápido de Bouzas, ben plantado, curtoulle as as de creación aos de José Manuel Aira, impediulles triangular. De pouco serviron o ímpetu de Marcos Álvarez pola banda e a insistencia de Iago Iglesias. O tapete de Bouzas complicou o fútbol de terciopelo verde. No Rápido avisa o incombustible Llavé, testarada por riba do longueiro. Jesús Varela estreouse no Baltasar Pujales. Temos un verdadeiro equipo forte, que temos que coller confianza, xente xoven que está facendo as cousas moi ben. Eu penso que con humildade podemos facer cousas bonitas este ano. No segundo tempo, o Racing puido tirar proveito de algunha acción a balón parado, pero insistiron serios os de Juan Carlos Andrés. O vigués Pablo Carnero, ex do Marino de Luanco, tiña claro o seu papel e acaba marcando a súa primeira diana nesta liga á contra, tras a xogada de Jacobo. A diana da vitoria do Rápido de Bouzas ante o Racing, que celebrou o xogador do Celta Nacho Insa, irmán do defensor aurinegro Kiko. Pues es mi primer gol, ya tenía ganas de marcar y bueno, estoy contento con ello, con la victoria del equipo sobre todo y bueno, que ganamos al primer clasificado, que es muy importante para nosotros. La pena que me queda es que después de que ellos no hayan sido capaces de hacernos gol en ocasiones claras que han tenido, que hayamos encajado el gol en una acción de contra con una falta a favor nuestra, ¿no? Son 8 victorias, son puntos que xa non nos quita nadie e bueno, temos que seguir nesta línea, que a liña está sendo moi boa e por perder un partido non vai a pasar nada tampouco. O Rápido de Bouzas puido incrementar a súa conta en transicións rápidas, brindoulle aos seus seareiros, ademais do triunfo, trofeo que o acredita como campeón da fase galega da Copa Federación.